O coronavirus non afecta só a saúde das persoas, senón tamén a de moitas pequenas e medianas empresas que agora miran de reollo o seu futuro. Para resolver as incertezas derivadas desta situación, colectivos como a Asociación de Jóvenes Empresarios de Pontevedra mantén a súa actividade a pleno rendemento. O colectivo continúa prestando asesoramento de xeito telemático, consciente das dificultades que está a sufrir o tecido empresarial. Estos días estamos recibiendo muchas llamadas, llamadas de empresarios que están nerviosos, de autónomos que no saben muy bien qué hacer. Nos preguntan sobre el ERTE o sobre el cese de actividad. Son dos temas interesantes que nos pueden ayudar a superar esta época. Un dos temas que máis dúbidas está a xerar é o dos expedientes temporais de regulación de emprego, unha fórmula da que están a botar man moitas empresas, pero que tamén ten a súa parte negativa dende o punto de vista empresarial. Hay que mantener el trabajador después de darlo de alta, después de este estado de alarma, 6 meses más. Y no sé si todas las empresas pueden permitírselo, debido a la situación económica que habrá, que esperemos que sea la mejor posible, pero bueno, hai que valorarlo. Moitas das dúbidas que lles poden ir xurdindo nestes intres a empresarios ou emprendedores atopan resposta tamén nas redes sociais de AJE Pontevedra. O colectivo puxo en marcha un espazo no que lanza información de utilidade sobre cuestións empresariais e laborais. Estamos publicando píldoras informativas en nuestras redes sociales sobre lo que es un ERTE, sobre lo que es un cese de actividad o sobre las medidas que tenemos que tomar en nuestra empresa por higiene y por limpieza para evitar la propagación de este virus. Pueden seguirnos en Facebook, en LinkedIn, Twitter, Instagram y en otras redes. Ademais, AJE decidiu suspender de xeito temporal o cobro das cotas aos seus asociados polo menos ata que se supere esta situación. Desde AJE Pontevedra hemos tomado la determinación de no cobrar cuotas a nuestros asociados. Es nuestra pequeña ayuda a los jóvenes empresarios de la provincia. O colectivo empresarial agarda que a actual situación remate canto antes para que a repercusión sobre o tecido empresarial teña o menor impacto. Aproveitan tamén para agradecer a todos os que nestes días seguen traballando como servizo público para garantir que a nosa sociedade siga funcionando. Asociación.